Cales son os libros máis extraños do mundo? Libros que son imposíveis de acabar nunha vida inteira, libros recortados, desordenados ou con número. No vídeo de hoxe vamos descubrilos. Mas antes de nada, eu sou Neumático, no meu canal falamos principalmente de libros en galego do colectivo LGBTIQA e algo de música. Se aínda non vos suscribestes, que saibades que é completamente gratis e a min axúdame moitísimo. E se queredes apoiarme económicamente tamén, teño un Patreon onde podedes achegar unha cantidade mensal e tedes vantaxes exclusivas. De facto, antes de comezar, teño que dar as grazas aos Ondas Ideas, Pingando, Hugo, Guillermo, Astro Xavi, o Pantoxo, Calvaris e Carlos Fu, porque xa están inscrites apoiándome no meu Patreon. Mas voltemos ao tema de hoxe. Hoxe vamos falar de 10 libros escritos de xeitos extraños. Non quixen poñelos en ningunha orden específico porque todos teñen os seus puntos que os fan especiais. E se gostades deste formato podo facer máis vídeos deste estilo, porque hai moitos outros libros dos que podería falar. Son libros que eu encontrei buscando pola internet e que algúns deles non os lin, mas que quero que os coñezades polas súas propostas. Moitas veces aquí interésame máis a forma como está contado o libro do que o contido, o que conta. O primeiro libro do que podemos falar é ese de J.J. Abrams e Outdoors. Por fora, como podedes ver, semella un libro normal. Un libro chamado Barco de Teseo de un e tal V.M. Straka, mas por dentro, en canto o abrimos e vemos as súas páxinas, vemos que están cheas de anotazón. Todas as marxes están cubertas de palabras escritas como a boli en diferentes tipos de letra. Esas anotazóns que lemos polas marxes son unha conversa que están a ter dúas estudantes de universidade, Jennifer e Eric. E tamén polo medio encontramos algún marcapáxinas que tamén forma parte da historia. É dicer, o libro contase a través da historia que aparece no libro máis tradicional, na parte do medio, impresa, mas tamén a través das conversas que aparecen polas marxes, enchéndoas dunha conversa entre dúas estudantes, con tipografía que semella escrita a man. Podemos pensar ao ver este libro que o libro sobre o que fai as anotazóns, o Barco de Teseo, é un libro que xa existe, que os autores colleron un libro xa existente para ampliar as marxes e criar unha conversa entre estudantes. Mas non, o libro central sobre o que están as anotazóns tamén é parte da criazón. Non existía antes ningún libro chamado Barco de Teseo escrito por un e tal V.M. Straka. Segundo Goodreads, a historia que conta é unha historia de ficción, misterio, fantasía principalmente. Mas no vídeo de hoxe non só vamos falar de voces narrativas extrañas, senón que, por exemplo, temos 100.000 milliards de poèmes, de Raymond Queneau. Levo demasiado tempo sen falar francés. O extraño, o maravilloso deste libro non está en por quen está contado, pois é un poemario. Que, ollo, a voz poética nos poemarios tamén pode ser algo interesante, mas non é este o caso. Este libro, que en galego sería titulado 100.000 millóns de poemas, é un libro de 10 páxinas que ningunha persoa humana pode acabar de ler enteiro. E si, son 10 páxinas e de poesía. 10 páxinas que cada unha ten un soneto, 2 cuartetos e 2 tercetos, é dicer, 10 páxinas cada unha de 14 versos, mas cada un dos versos que aparecen está cortado nunha tira. Así todos os versos poden combinarse entre sí dando lugar a novos poemas. Podo coller o primeiro verso da primeira páxina, o segundo da séptima, o terceiro da segunda, o cuarto tamén da primeira, e cada combinación posível é un novo poema. Esta proposta tan original dá lugar a nada máis e nada menos que 10 elevado a 14 posibilidades de poemas diferentes. Literalmente, 100.000 millóns de poemas diferentes, o que significaba o título. Como dixen ao comezo, ninguén nunca na súa vida inteira vai poder ler este libro inteiro. E se falamos de libros recortáveis ou recortados, temos que falar de Caín's Jawbone. A mandíbula de Caín en galego. Un libro que foi escrito por Edward Powys Mather baixo o pseudónimo de Torquemada. Este libro é un puzzle. É un libro de 100 páxinas, mas esas 100 páxinas veñen desordenadas. Para resolver o puzzle tes que averiguar a orde correcta das páxinas, descobrir o nome completo das persoas asasinas na historia e descobrir as vítimas tamén, que sabemos que son 6 persoas. Cando este libro foi publicado no 1934, había un premio de 15 libras para a persoa que descubrise este misterio. No 1935, un ano despois, dúas persoas foron quen de facelo. O señor S. Sidney Turner e o señor W.S. Kennedy resolveron o puzzle. No 2019 houve unha competición semellante, pois voltou ser publicado desta vez na editorial Unbound. Para promover este relanzamento ofrecían 1.000 libras a persoa que fose quen de resolvelo. No 2020, o cómico John Fillmore resolveuno. E dixo que fora quen de resolvelo grazas á corentena, que lle deixara moito tempo para andar a fedellar coas páxinas. Ao longo da súa historia, ao longo destes 88 anos que leva o libro publicado, só 4 persoas alrededor de todo o mundo foron quen de resolvelo. Así que se sodes amantes dos misterios, eu xa iría correndo a collelo.
Outro libro que nos pode chamar moito a atención, mas que cando pensamos un pouco ten bastante sentido, é o que se chama A Million Random Digits with 100,000 Normal Deviates, da corporación RAND, RAND. Para quen non saibades inglés, isto significa 1 millón de dígitos aleatorios con 100.000 desviacións normais. E literalmente iso, un libro completo de números aleatorios. Cando topas un libro enorme cheo de columnas de números que non seguen ningún tipo de orde, cuestionaste por que alguén gastaría tanta tinta, tanto papel niso. Mas este libro foi super importante para a historia da estatística. Foi producido no 1947 a través dunha simulación de ruleta conectada a un computador. E nunca antes na historia houbera unha táboa tan grande de números xerados de xeito aleatorio. E como digo, isto foi moi importante e tense empregado moito en ciencias como a estatística ou a criptografía. Non podía non falar neste vídeo de proxectos artísticos que toman a forma de libro. Por exemplo, A Human, A Treated Victorian Novel, de Tom Phillips, mas tamén de W.H. Mallock. O título fai referencia a unha novela victoriana tratada, e que este libro é unha novela alterada. O texto original é de 1892 e foi publicado por W.H. Mallock. É unha novela victoriana, mas desta versión da que vou falar hoxe é unha alterazón. O que o autor Tom Phillips fixo foi alterar as súas páxinas. Nelas pintou, debuxou, fixo collage, deixando só algunhas palabras visíveis e criando así unha nova historia. De facto, o título di A Human porque é o título original cunha parte no medio eliminada, riscada. Esta obra comezou no 1960, mas houbo posteriores edizóns cubrindo cada vez máis partes. Tom Phillips dixera que o seu obxectivo final era acabar por reemplazar todas as páxinas da novela original. E se voltamos a libros que sí que teñen máis narrazón ou unha liña, temos que falar de Dear Committee Members. Básicamente en galego, querides membres do comité. En la que dixen que un libro con máis narrazón se cadra debería dicir con máis liña temática en vez de narrazón. O que encontramos dentro do libro son simplemente cartas. A historia é narrada por unha serie de cartas enviadas por Jason Fitger, un suposto ficcionado profesor de escrita creativa na Universidade de Payne, como cartas de recomendación de alumnado que ás veces case nen coñece ou que coñece moito. Ao longo das súas cartas, que son o único que lemos no libro, vemos como na súa personaxe vai incrementando a frustración pola universidade, as súas institucións, a cantidade de cartas que ten que enviar. Vamos vendo como a súa personaxe adopta un ton cada vez máis pasivo-agresivo e aproveita as cartas de recomendación do alumnado tamén para botar por fora sobre os seus sentimentos. Mas lembremos, isto todo é ficción, o profesor non existe, as cartas non son cartas reais, é algo ficcionado. E se falamos de libros escritos de xeito diferente, temos que falar si ou si de Se unha noite de inverno un viaxatore, non sei italiano, non sei se se pronuncia así, de Italo Calvino no 1979. A tradución sería algo así como Se unha noite de inverno un viaxante. É un libro que trata sobre a persoa leitora. Tú és o protagonista do libro e a historia do propio libro é que estás a ler un libro chamado Se unha noite de inverno un viaxante. É dicer, a historia que vas ler dentro do libro Se unha noite de inverno un viaxante é a historia sobre como tú estás a ler Se unha noite de inverno un viaxante. O libro conta como a partir dun punto non és capaz de continuar a lelo porque te decatas de que a edición está mal, que hai un erro de encuadernazón. Así, segundo a narración do libro, buscando o libro correcto, descubres outras 10 historias. 10 historias das que les partes, nen sequera as les completas. Tú és quen protagoniza o libro e cando acabas o libro non foste capaz de ler o libro. Outro libro máis recente do que tiña que falar é un publicado no 2019 por Andre Perry. Titúlase Some of Us Are Very Hungry Now. Algúns de nós estamos moi famentes agora. Este é un libro de ensaios, mas original nel é a forma que toman estes ensaios. Reflexións persoais, preguntas de múltipla resposta, guións de cine, conversas imaginadas en programas de entrevista. E o autor sérvese de todos estes formatos para contar como é viver como escritor negro na cidade de Iowa. Fala de ser unha persoa racializada, de música, de amor, de arte, de diferentes temas. Seguindo esta temática, tamén teño que incluir neste vídeo Oreo, de Fran Ross, unha novela satírica escrita no 1974 por unha muller afroamericana, que conta un pouco as relacións entre afroamericanes e xudíes. A historia segue a vida dunha rapariga que é filla dun pai xudeu e dunha nai negra, e que vive en Nova York. O curioso desta narrativa tamén lembra un pouco o libro que comentamos antes. É moi fragmentada, cada capítulo está dividido como se fose case un libro de texto. Nas súas páxinas aparecen diagramas, menús de restaurantes, anuncios, tests para as persoas que o están a ler.
E para chegar ao noso número 10 de libros extraños podemos falar de bla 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 bla. Literalmente chamase así. Roberto Quisoain publica clásicos traducíndoos a linguaxe bla. Por exemplo, este é a Transformación de Kafka. Nel sustitúi cada sílaba por un bla, respectando os pontos, os espazos. Mas este non é un libro illado, porque, por exemplo, tamén ten a Biblia. Bla, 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 bla. Bla bla. E por exemplo o Tractatus Logicus Philosophicus traducido a linguaxe ou tamén os 10 mandamentos pasados a formato pano de mocos. E non só os 10 mandamentos, outros moitos textos. Aquí voltamos a estar mediante experimentación na liña entre a literatura e a arte máis plástica. E fainos un pouco reflexionar sobre a importancia do contido fronte á forma. Gostemos ou non gostemos destes libros, son algo bastante original. Por último, antes de despedir, se cadra hai algunha persoa de vos que está aquí para ver libros extraños en canto a libros misteriosos. Sobre libros con misterios ao redor, podería falar do manuscrito Voynich, do que ninguén soubo descifrar o texto, nen sabemos o significado, nen a orixe, ou do Codex Gigas, un libro que pesa 75 kilos e mide 22 centímetros de grosso por 89 de alto e 49 de lateral. Mas para iso quería recomendarvos ao final un podcast de misterios en galego que xa falan destes temas. Falan de misterios en xeral, non especificamente de misterios relacionados con libros, mas sí que teñen un capítulo para cada un destes dous que acabo de falar. O podcast en cuestión chamase Malva e Duarte falan de misterios e podedes encontralo nas plataformas normais en que escuitedes podcast, que falan principalmente de misterios, casos que ficaron sen resolver, contando as distintas teorías que hai, suposicións. Non tentan ser un podcast científico, senón un podcast de xente falando de misterios, como o seu propio nome indica, e que teñen o mellor nome. E antes de fechar este libro con tantas curiosidades, quería pedirvos que se chegastes até aquí me deixedes polos comentarios o libro ou libros que máis vos interesaron de todos os que comentei. Me podedes deixar nos comentarios o que vos pareceu este vídeo, se queredes máis vídeos deste estilo, se queredes que fale de algún outro libro que eu non incluín nesta pequena selezón. E como sempre, deixovos por aquí un circuliño para que vos suscribades, que é moi fácil, só tedes que facer clic e xa podedes suscribervos aí. Un xeito gratuito de agradecerme este conteúdo que fago. E outros vídeos que poden ser do voso interese. Así que nada, vexovos nestes outros vídeos e até a próxima.